A Consellería de Infraestructuras respostou os concellos de Pontevedra e Poio en relación á ampliación que solicitan das beirarrúas no proxecto de reforma da ponte de Abarca. Segundo a Administración Autonómica, por seguridade a ponte non pode levar beirarrúas máis amplas, algo que Mosquera non comparte e considera que é cabezonería dun funcionario. Hai un problema que está aí que a veces nos pasa, non hai máis, sin ninguna acritude, quer dicir, simplemente, o sea, se hai un funcionario que se mete na cabeza que non se toca o asfalto, e con iso non se cumpla a normativa de accesibilidade, hombre, pois toque un pouquiño e cúmplase, nada máis, é o que está plantexando. Ora, a resposta é, non se pode facer nada mentre non se resolva, ben, xa se resolverá o outro. É así, quer dicir, a mí molestou-me outro día telo que dir así, pero non tuve ningún cauce para decirlo. Non é o meu estilo, non me gustou outro día telo que dicir así, e que intentei ser o máis suave posible. Ademais, o concelleiro en Pontevedra e vicepresidente da Deputación Provincial confirmou esta mañá que se non cambian este proxecto de reforma, unha das beirarrúas non cumpriría coa normativa da Xunta en accesibilidade. Esta é unha polémica tan absurda que nos remite ao poder que teñen algúns funcionarios. Eu estou seguro, e seino, e consta en primeira man, que non é un problema nin da conselleira, nin do director xeral, nin do director da AXI, non Francisco Menéndez, nin nada disso. Entonces, resulta que temos na Ponte da Barca carriles de 4 metros, para que vos fagades unha idea, os carriles da autoestrada como máximo teñen 3,50. Vale. E temos unhas beirarrúas dun 50, libres. A normativa de accesibilidade exixe un 80, libre. Vale. Hombre, como exemplo non é bom. Mosquera non entende nin comparte as razóns que dende a Xunta de Galicia alegan para non ampliar as beirarrúas desta ponte. Resulta que a razón era francamente peregrina, porque era, como hai autobuses que baten a Marquesina, claro, pois entonces amplías a beirarrúa xa baten menos, porque xa ten que ir máis separados, non? O sea, bueno, a ver, hai un encabezonamento, que repito, funcionarial, pero que nos está dando unha polémica absurda, radicalmente absurda, porque unha ponte urbana, totalmente urbana, como esa, pode ter perfectamente 6 metros, carriles de 3, 3,10, que chega de sobra, de sobrísima. Dende o Concello darán resposta á Consellería de Infraestructuras lembrándoles que incumpren coa súa propia normativa de accesibilidade e tamén solicitando unha vez máis a ampliación das beirarrúas no proxecto de reforma da Ponte da Barca.